Falamos noutra ocasión de voces naturais ou voces que teñen orixe na imitación do ruído que emite un bicho ou unha cousa, como cuco ou cacarexar. Probablemente unha destas voces é curuxa, que é especificamente nosa e dos portugueses. Os etimólogos, como Corominas, non se atreven a dar unha etimoloxía, pero quen teña sentido cantar a curuxa sabe moi ben como canta. Un escritor de BCRA chamado Fuco Gómez escribiu en 1937 un libro titulado O idioma dos animais. Nel falan un gallo e unha curuxa. O gallo pregunta e a curuxa respóndelle: curugú. Do que oía Fuco Gómez, os franceses sacaron parte do nome da súa curuxa: chatillon, ou seja, gato que ua ou fai Da segunda parte, do gurugú, ben puidemos os galegos sacar o verbo curuxar, facer gurugú, que teño sentido moitas veces e que rexistran os dicionarios. Del, por derivación, podemos sacar a curuxa e acabar co seu misterio. A curuxa aínda leva outros nomes entre nós. Dous fan referencia aos seus hábitos nocturnos, noitarega e noiteboa. Este hai no que escribir con V porque non ten nada que ver coa noiteboa de Nadal. Dis que o nome castelán, lechuza, deriva da mesma idea, dun suposto nochuza, con mestura posterior de leche, porque hai unha crenza moi antiga que conta San Isidoro de que as curuxas daban de mamar aos recén nacidos. Por ser ave noturna e ter un canto algo lúgubre, nalgúns sitios tamén lle chaman paxaro da morte ou ave leitosa, ou sexa, ave loitosa, presaxeadora de loito. Algúns destes nomes valen tamén para o moucho. Ben falado. Serven para ver. Os rollos. Por onde sae a auga na casa? Villa. Lévase no peto e serve para gardar os cartos. Cartela. Tomámolo polas mañás cunhas galletas. O leite. Ves como sabes. A coruxa canta de noite e por iso di o refrán: cando a coruxa canta, sabe ben a manta. A coruxa é unha ave que traballa de noite e que ten un canto máis ben feo. Por iso en Galicia asociamos estas aves aos problemas, aos infortunios e incluso á morte. Xa lle viu os ollos a coruxa, quere dicir que padeceu unhas dificultades moi grandes, enfermedades, desgrazas ou incluso que morreu. A coruxa, cando ven xente, para pasar desapercibida, ponse de costas. De aí ven o dito: aínda non lle viu o rabo a coruxa, ou aínda non lle viu o cu a coruxa. Quere dicir, aínda non sabe o que é a vida, aínda non sabe que son os problemas graves. Pero vostedes sexan optimistas, fagan como un vello da miña terra que decía: non hai que ter tanto medo. Cando eu nacín xa había coruxas. Así que xa saben. Abur.